acompáñannos Alicia Francés, directora de fotografía e traballou como operadora en programas e documentais e actualmente traballa como dire de foto en curtas e longas. Hola, Alicia. Hola, moitas gracias. Estamos tamén con Lourdes Rodríguez, montadora, que traballou en producións galegas como Matalobos, Serra Moura ou a miniserie Sena para Netflix. Hola. Alba Pego, sonidista, que traballou en proxectos como Antes de Nós, As liñas descontinuas, Después de las ciudades, As neves, infinita está a lista, así que corto aquí. ¿Qué tal, Alba? Hola. Beatriz Lejerén, que é creadora de videoxogos, doutora en comunicación audiovisual, centrada no ámbito dos Game Studies. Que tal, Beatriz? Bueno, temos pendiente que entre Elba Fernández, que é compositora e diseñadora gráfica, non puido chegar agora, así que, bueno, en calqueira momento aparecerá por aquí tamén Elba, para charlar con nós. Nada, bueno, a idea é que isto sexa un pouco unha conversa aberta, así que sen medo a interrumpirnos e a cambiar de tema do que queirades falar, estará xeñal. Eu creo que sería interesante empezar un pouco que nos contedes como e por que decidisteis cada unha adicarvos ao que vos adicades e como entrastes neste mundo audiovisual. Beatriz, se queres empezar ti? Vale. Bueno, primeiro de todo é pedir disculpas por a miña voz melodiosa. Vou a ser o máis sintética posible, así non me escoitades moito. A verdade é que eu comecei nesto porque sempre gustoume contar historias. Dentro de contar historias, nun momento fai moito tempo pensei en ser guionista, pero tiña montado unha empresa que se dedicaba a desenvolvemento de proxectos en 3D e a través deso cheguei ao mundo dos videoxogos e cautivoume, porque o videoxogo é moito máis que unha historia, é crear unha experiencia, é moito máis que facer un guión, é moito máis que crear uns personaxes, que tamén é necesario, pero esos personaxes se convirten seres reais en manos dos xogadores. Eso foi o que me levou a traballar precisamente no ámbito da interactividade e do deseño de xogos. Moi ben. Lourdes, contanosте un pouco. Pois eu sempre tiven esa inquedanza de, bueno, sempre me gustou moitísimo o cine, a televisión, entón sempre quixen facer algo relacionado con iso. Cando era pequena quería ser escritora, entón, bueno, sempre pensei que me adicaría, se tiña algo que ver co audiovisual, sería relacionado con guión, pero, bueno, a vida foi-me levando así un pouco por outros derroteros ata que caí na montaxe que alguén me dixo que era esa última escritura do guión e cando asimilei iso, dime conta de que sí que realmente era así. Iso unido a que gustame moita tecnoloxía tamén, entón, bueno, era como unha mesturanza de todo, non me gustan as rodaxes, non me gusta pasar frío, nin calor, nin nada, gustame estar nun sitio ben quentiña, guai, entón, todo foise unindo para que o meu camiño acabase sendo de montadora. Entón, bueno, son un pouco guionista tamén, pero Ujú. dende a sala de montaxe. Bueno, nunca é tarde para facerse tamén guionista. Non, De guionista pero e bueno, montadora, eu non coñezo moitas, no, Así pero que bueno, perfil a ver, a min o que interesante. me dá tamén un pouco de reparo sempre polo do guión é ese enfrentarte á páxina en blanco, non? Cando Mm, teño un material sobre o que traballar, igual cando estaba na escola, se tiñas traballos nos que tiñas xa un tema do que falar ou así, entón, bueno, cando tes eso, ese aliciente, entonces sí que era capaz de escribir, pero escribir así nunha páxina en blanco, unha idea que surxa sin máis, cóstame moito. En cambio, no montaxe é máis fácil. claro, claro. Moi ben. Vale, pois Alicia. Pois eu un pouco como Lourdes tamén, sempre tuve así unha inquedanza dende moi pequena. Tiñamos a sorte de que na casa había unha cámara de VHS, entón meus irmáns e eu xogábamos a facer telediarios, cousas así. E logo sí, tamén me gustaban moito ver os making ofs. Cando entrou un DVD na casa que viña cos extras, estábamos sempre vendo os making ofs.
E aí eu creía que quería ser directora ao principio, tampouco sabía moi ben, pero sí me interesaba moito a parte de detrás da cámara e a parte técnica. Entón, cando tiña 13 anos, fun a unha escola de cine para nenos que había. E fixemos unha curta, esa curta estrenámola en San Sebastián, como que xa me metín así un pouco dende adolescente aí, e tamén tuven como uns anos, mentres estudiaba eso e bachillerato, que facía, bueno, organicei a volta desta escola de cine unha escola parecida en Vigo, pero moita máis pequena escala, gratuita para os rapaces e tal, e aí facíamos tamén curtas e tal. Entón, despois xa me especialicei. En 2010 estudiei no Instituto de Cine de Madrid, que o primeiro ano era común de todas as especialidades, e eu aínda non tiña moi claro cal era a diferencia entre directora de fotografía, e aí comprendino mellor e xa, bueno, me empecé a especializar por aí. Que guai. Agora que comentabas o dos extras, tamén dame tanta mágoa que con esto das plataformas se perda iso que, no, de ir no DVD, no, Sí, sí, e Igual, coñezo máis compañeiras da industria que tamén lles sí, inspirou moito sí, para sí. dedicarse a isto, sí, sí. Bueno, Alba, faltas ti por presentarte así un poquiño. Pois a min pasaba un pouco de que tiña tamén moitas inquedanzas de pequena e sempre tiña como unha vía moi creativa e a vez me gustaba moito como as cousas técnicas de reparar cositas e andar con cachivaches. Entón era como que eu creo que dun xeito moi natural, eu empecé estudando música, entón como que xa o de escoitar e ir educando o oído pois era algo que me atraía. E pouco a pouco, pois tampouco o sea, foi un pouco entre comillas forzado, porque cando empecé a estudar audiovisuais en Santiago, como que todo o mundo, bueno, Clara o sabrá porque coincidimos Que fomos xuntas. compañeiras da carreira. Pero pero que claro, que efectivamente na carreira, o sea, na nosa promoción todo o mundo escapaba da parte de audio Sí, sí, absolutamente. O total. sea, nadie se acercaba a unha grabadora. Entón, como que eu dixen, jolín, tampouco será para tanto. Entón, como que sí que tiña como esa inquedanza e por outro lado era la atrevida de que cogía la Tascam, entón como que pouco a pouco dixen, jolín, pois creo que aquí se aúna por un lado como a parte creativa que me gusta do audiovisual, de que solo co audio podo contar o sea, cousas e podo complementar moi guai aos contidos, e tamén esta parte técnica que me gusta, que é como, bueno, pois todo que tamén comparto con Alicia, ¿no? Esta parte técnica de que ao final tens que estar pois manexando máquinas e bueno, ao final, pois, fun un pouquiño por aí e dentro do son, pois, como que tampouco sabería con que quedarme, pero me pasa como Lourdes, quedaríame simplemente que a parte de pos voy facendo cousiñas así, dende un entorno controlado, pero bueno, me gusta todo, entón aquí estamos. Que guai. Bueno, pois xa que un pouco a razón de ser deste encontro é falar das mulleres no audiovisual, a min gustaríame que faláramos un pouco de referentes, porque, bueno, tamén non, para que nós queiramos dedicarnos a isto e vexamos que é posible, fa falta ver que é posible, non? Que alguén fose antes que nós. Entón, sí que me gustaría preguntarvos se existiron referentes femininos para vos no concretamente no voso gremio, e se credes que as cousas están cambiando nese sentido un pouco. Non sei se algunha o ten moi claro. Contanos no, aquí, sí. no meu gremio non existiron referentes femeninos. Eh, ao final, eu o referente que tiña eran escritoras, eran algunha guionista, que non había moitas. Ujú. Despois sí que fun coñecendo xente dentro do ámbito dos videoxogos e fíxate, un tipo de videoxogos que esa aventura gráfica creou unha muller, ese home, pero ela foi a que creou o Ujú. seu. E despois, si escarbas un pouco, hai mulleres que traballan no ámbito dos videoxogos. Non é o máis habitual, non sei se coñecéis Assassin's Creed. Bueno, é un tipo de videoxogo super coñecido que ten
no sé cuántos mil release, vale? Bueno, pues quen deseñou ese xogo foi unha muller. Ostras, A non sabía. game designer do xogo foi unha muller. Ujú, Pero eso non se di. Entón, a verdade é que eu acerqueime porque me gustaba e porque era contar historias. E se somos capaces de escribir novelas, pues non facer xogos. ujú. Pues, Moi ben. Ti, Alicia, porque, bueno, que eu antes estaba mirando no informe que fai CIMA, non? No que saen as porcentaxes de mulleres que hai nos equipos, etcétera, eu tiña na cabeza, bueno, desto tamén, un pouco para Alba e Alicia a vez, porque eu tiña na cabeza que no son era no que menos mulleres había, eu creo que é unha idea un pouco extendida, que non sei de onde sae, bueno, realmente de estar en rodaxes e ver os equipos seguramente. Pero neste informe de cima, que especificamente falaba de longametraxes, non falaba de series nin tal, nin programas, pero falaba de longametraxes, a porcentaxe de responsables do son en longametraxes era un 26% de mulleres, da dirección de fotografía un 21%, que me sorprendeu bastante este dato. Entón, bueno, era simplemente por lanzar este dato e falar, bueno, que falara despois tamén un pouco deste tema, dos referentes, pero tamén eso dos equipos que se forman así. Eu tiña aquí tamén o informe de cima Que está, bueno, ese informe está cos datos. increíble. Sí, sí. Sí, sí, ademais a min chamame moito a atención neste informe a taxa de crecemento, que é de un 1,3, que é moi baixa. Ujú. Preocupante, porque despois lo que nos indica que se necesitarían máis de 14 anos para entrar en parámetros equitativos, Hostia. mantendo as políticas de igualdade que hai agora e estas cousas, o sea, os incentivos de Ujú, ICA e todo isto, que senón sería menos, por suposto. ujú, Eu sí, tiña referentes, de verdad, cando era adolescente non pensaba en que era algo, ser muller era algo diferente en esta ujú, profesión. De feito, tardei en darme conta, o sea, como tardei anos en darme conta, aínda xa traballando nisto. Pero sí que é certo que mirando para atrás sí había referentes, había unha non directora de fotografía, pero había unha directora que se chama Alma Jarel, que sí que me gustaba moito porque a veía sempre ca cámara ao ombro, dirixindo, pero ela operaba tamén. Entón, sí, claro, despois cos anos digo, bueno, a min claro, encantábame esta muller de adolescente, pero tamén porque era unha rapaza e me podía ver un pouco, bueno, reflexada de alguna maneira. ujú, Despois sí que tamén eu empecé a traballar no 2010, cando empecé a estudiar, e había moitas rapazas en Galicia, aquí en Santiago, estaba Sonia Méndez, estaba Gael Herrera, Mario Morelo, había rapazas que para min, claro, elas tiñan 30 daquela ou así, eu era máis nova, pero ujú, tamén foron, por suposto, referentes a nivel máis autonómico e así. Ver que con toda a naturalidade do mundo se dedicaban a isto. Non é que eu daquela o pensase, senón que o vexo máis agora con iso, coa distancia. E, por suposto, Lucía Cepán aquí, como directora de fotografía, abriu moito camiño para min tamén. Mm, ujú. un pouco iso. Pero hai poucas, e sigue habendo poucas, sí. Sí, Mm. sí. Ti, Lourdes? Bueno, eu creo que precisamente o traballo de montador é dos máis femininos que históricamente houbo, non? Ujú, Entón, un pouco como dicía Alicia, eu non tiña tampouco, non tive nunca esa percepción de decir, bueno, pois por ser muller vou a ter menos posibilidades ou que sexa no mundo audiovisual, nunca o pensei, pero tamén, claro, partía da base de que a montaxe sempre foi feminina. Despois, na hora das grandes producións, dos premios, todo iso, aí xa era como que xa había un teito no que as mulleres non chegaban, non? Pero bueno, hai grandes referentes da montaxe, Bernard Fields para Tiburón, Anne Coates con Lores Arabia, o sea, fai moito tempo, non? E despois, eu das así máis recentes, digamos, sí que os meus referentes son Sally Menke, que montou casi todas as películas de Tarantino antes de morrer, a pobre.
Ujú. Temas un maker con Scorsese e despois a min gustame moito unha islandesa que é Elizabeth Ronaldsdottir que fixo, entre outras, John Wick. O sea, películas de Ujú. acción que ti, un pouco como de Assassin's Creed, ¿no? De un videoxogo de moita acción que non imaginas que igual as mulleres que están detrás diso, sí, bueno, pues, de feito a min é unha das cousas que máis me gusta é montar acción, é do que fago habitualmente, vamos. Pero sí que, claro, para min non foi esa falta de referentes ou ter que rascar moito para encontrar xente a mulleres que fixeran traballo na montaxe, pero en comparación con vos, porque, por exemplo, este ano gañou por primeira vez unha muller dirección de fotografía nos Oscars, non? E o feito de que houvese un equipo feminino de son nominado aos Oscars completamente feminino foi un acontecimento que saliu nos periódicos, non? Entón é como, claro, aí xa en comparación con outros departamentos está claro que montaxe non é o mesmo, pero bueno, sí que é o que decía, non? Antes era como, precisamente penso que porque era igual un traballo que non se tiña que ver, non? Que é invisible, Ujú. era como máis de traballo de mulleres, entón era como se lle daba igual menos importancia, porque ao final era como estar pegando trocitos de celuloide e tal, unha cousa como moi manual, moi artesanal, pero bueno, eso evolucionou afortunadamente e agora é normal encontrar mulleres na montaxe, sí. Alba? Pois, claro, a min tamén me pasaba que non, claro, hasta que non salen noticias como estas, ¿no? De que hai equipos formados por mulleres por primeira vez e que se galardonan por primeira vez a mulleres en moitos departamentos, claro, parece que non pensas, non pensas realmente na importancia que ten bueno, de formar parte dun departamento que é maioritariamente de masculino. Sí que é certo que te sorprendía de cima e que, claro, en Galicia realmente son a única muller que se dedica ao son agora mesmo. En plan, creo que hai, o sea, e non é porque non haxa xente nas escolas de imaxe e son ou nas carreiras, senón porque eu tampouco tiven referentes locais. Entón, claro, se dice que hubo mujeres en Galicia que se dedicaron a isto, pero que xa o deixaron. Entón, em, claro, eu non tiña referentes tampouco como tal femininos. Sí que femininos a mellor tiña algunha directora que sí que lle daba importancia a dimensión sonora, pero isto foi como xa cando estaba na carreira e xa cando estaba pois estudando tamén cine e era como, vale, hai xente que sí que lle presta atención ao son e sí que podo empezar a facer como unha recopilación de referentes, pero non foi unha búsqueda consciente. Sí que despois, cando me empezou a gustar o son, bueno, lía moito La Bobina Sonora, que é un blog de Óscar de Ávila, e aí facía moitísimas entrevistas a nivel nacional con estudios de toda España e con profesionais de todo tipo. Entón aí empecé a ver que había moitas mulleres, efectivamente, e sí que os estudios por arredor de España pois sí que están cheos de mulleres, tanto xefas de departamento como axudantes, que efectivamente tamén pois rematamos moitas cousas do proceso e son igual de importantes. Entón, claro, non tiven máis referentes, o sea, para min cando estaba estudando e quería dedicarme a isto, era como, por favor, quero trabajar con David Machado e aprender muchísimo claro, para min era o referente que tiña. Ademais, para min tiña sentido ter referentes aos que poder petarlle na porta no, Ujú. no como un amor platónico, sino algo que pueda efectivamente ser real. Entón era como, bueno, empecé a indagar por aí jolín, eu teño a sorte que sí que é certo que en Galicia pois son todo tíos, pero es gente moi guai la de sonido. Pero, a ver, xa de son tampouco é que haxa moitísima xente, pero Claro. en plan, todos cabemos en un grupo de WhatsApp y en una comida, ¿sabes? Pero sí que é certo jolín, que hai moitas mulleres estudando son nos ciclos. Fun algunha vez Ujú. invitada polo ciclo de Coruña
en Coruña e tal, tivemos unha rapaza tamén cando estaba na panificadora de prácticas, pero bueno, como que van buscando como outros camiños, pois dedicarse a son directo de concertos ou facer outro tipo de cousas. E eu creo que en parte tamén é porque falta apoio. En plan, ti ao final non podes crear canteira se non hai xente que estea traballando que aposte por crear unha canteira, ¿no? Claro. E claro, aí o sesgo de xénero é bastante importante. Entón, claro, eu tampouco quero ser a responsable de ser la sonidista de Galicia, pero claro, sí que agobia un pouco, sabes? Sí, sí. Entón, bueno, deso despois sí que xa podemos falar largo e tendido, pero sí, a nivel referentes nunca tiven como unha búsqueda concreta, pero sí que a nivel nacional hai, bueno, o que comentabades agora, ¿no? En plan, 3 mulleres nominadas aos Óscar, de España, en plan, hai moitísimo talento no son e feminino por aí adiante, pero en Galicia nos falta pois, ponernos un pouco ao día e intentar tirar un pouquiño máis da xente e dar oportunidades, que ao final sempre é o problema. Ujú. Bueno, eu sí que falando un pouco desto, no, xa que estabas falando desto desa brecha de xénero que efectivamente existe no en todo o mundo audiovisual, creo que tamén pode ser interesante que falemos un pouco de cales son os problemas asociados a cada unha das especialidades das que falamos, porque eu, por exemplo, penso bueno, non sei se chámalo problemas ou prexuizos ou pero, por exemplo, no mundo do guión, que é no que eu me movo, sí que hai moito. Hai, por exemplo, moitísima xente que contacta contigo buscando unha mirada femenina, que non sei o que é eso, de momento non o descubrín, pero que creo que concretamente esa especie de prexuizo ou esa problemática relacionada coas mulleres no mundo do guión, non? Que ao final moitas veces contactan contigo por ser muller, pero eu nunca entendo ben que buscan, non? E sí que me gustaría saber un pouco que problemas hai nos vosos gremios neste sentido, sei que os hai, que imagino que sí. Non sei, empezo eu. Sí. Pois, a ver, claro, eu acabo de sentirme moi identificada con isto de igual solo me chaman por ser muller. Aquí hai un tema que eu, claro, cando empecéi, Hola, como Elba. Bueno, perdón, ai, Alba. hola, Aproveito no, para. nada, nada. Non te quería interrumpir, que vos vin Nada, nada, falando un pouco. está perfecto. Moitas gracias por unirte, Elba. Nada, estábamos falando así un pouco dos prexuizos, bueno, estaba comentando Alba, este tema de cando te chaman buscando unha muller, non? Que como, están me chamando a min porque son eu ou é porque son unha Ah, muller e necesitan poñer aquí en plan un sello, non? vale, vale. Pois, veña, me uno. Comenta algo. Vai, vai. Pois, claro, eu recordo perfectamente a primeira vez que me pediron unha carta de compromiso e eu aínda non rematara a carreira. Entón, claro, eso foi un pouco raro. Eu tampouco entendía moi ben a linguaxe das subvencións, aínda, normal. Entón, como que foi un pouco raro, sobre todo o feito de que pasen meses, ninguén che comente nada e que nunca conten contigo para formar parte dos proxectos. Ujú. Entón, bueno, este caso foi como un caso raro e claro, eu estaba, o sea, cero experiencia, obviamente, e era como, non sei quen te dio mi número tampouco, pero foi todo moi extraño. Entón, a partir de aí, sí que é certo que cando empecé a ser como a dedicarme máis a son xa especificamente e a nivel profesional, sí que empezabas a ver vir a xente, non? E ti sabes de sobra que productoras efectivamente intentan sí que restablecer os seus equipos, intentar incluir a mulleres e todo isto, pero sí que é certo que eu vexo unha problemática dende o tema das axudas e é que, claro, que se dan puntos por xefaturas de equipo, non? En plan, este rollo de que o que importa é que haxa unha muller na xefatura de equipo, pero claro, eu non podo ser xefa se non son auxiliar ou se non son axudante, non? En plan, eu as veces que fun xefa de son en directo, por exemplo, sí que fun como de proxectos máis pequenos ou mellor documentais nos que non tiña xestión de equipo, en plan, a maior xestión que fixen e o proxecto máis grande foi este verán, que estaba Alicia tamén. E claro, era como eu non, o sea,
me encanta ter estas experiencias, pero eu como para ser xefa dun equipo teño que saber todos os pasos, non podo construir a casa polo tellado e non podo asumir responsabilidades que nin siquiera vou saber que podo ter. En plan, por sorte teño xente que me apoia e teño profesionais arredor aos que podo consultar e teño esa facilidade, pero creo que tampouco é a forma. En plan, eu creo que habería que premiar que se inclúan mulleres nos equipos, simplemente. En plan, non que obligatoriamente teñan que ser xefas de departamento, porque senón non aprendemos nunca. En plan, nunca vou poder levar unha xefatura coa responsabilidade que ten que ter, non? En plan, non sei. O que pasa é que aí te atopas co teito de cristal tamén Claro, despois. O sea, si é meter mulleres nos equipos de cámara hai e eléctricas hai. xa. Pero si non existisen este tipo de incentivos, eu non estaría traballando como directora de fotografía, seguro, porque a mí me empezaron a chamar polo dos puntos. A ver, igual seguro non, pero bueno, que foi unha axuda moi grande, Xa. sí. Sí, claro, claro. E é a única maneira de rompelo e poder entrar e demostrar que sei facer o meu traballo, senón é moi complicado que te chamen. Ahora, evidentemente, debería ser un equipo paritario a todos os Xa. niveles, sí. Sí, claro, claro. Dende axudantías, vamos, todos, sí, sí. Sí, A o mí, sea, claro, supoño que en cada departamento haberá como unha realidade moi distinta e sí que é certo que incluso a mí pasa o mismo, o sea, sin incentivos non trabajaría. En plan, claro, porque ao final é un mercado que xa está copado e os que traballan levan traballando toda a vida e non hai casi relevo xeracional en moitos aspectos. Entón, sí que vexo como que eu me falta experiencia, o sea, como, qué guay ser jefa, pero claro, me molaría ser xefa como dun xeito máis cómodo. E sí que é certo que a min como de auxiliar, en plan, todo guai con el gremio, pero a mí non me llaman, sabes? En plan, e sí que chaman a rapaces que levan menos tempo ou que nunca traballaron no audiovisual, traballaban noutra cousa e de repente están de microfonistas e auxiliares. E eu que levo pois 6 anos, e es como, jolín, unha de auxiliar, sabes? Estaría ben. Pero bueno, sí, o sea, es complicado. En Sí, é plan, moi complexo. sí, o sea, a tope cas axudas e cos incentivos, obviamente. En plan, obvio, non é o que quero transmitir, sino que claro, que efectivamente a min me costa como empezar a casa por abaixo e ser quen de coller unha responsabilidade con xeito, sabes? Pero bueno. Claro, pero bueno, é moi interesante eu non pensara niso. Perdón, Beatriz, comenta, comenta. quería dar a miña opinión, porque claro, vos falades de audiovisual convencional, no meu Ujú. caso, nos videoxogos, e aí, primeiro, non hai axudas, sin embargo, unha industria moi potente, non hai moitas mulleres, bueno, cada vez hai máis, e de feito, o que pasa é que non se coñecen, porque no caso concreto dos videoxogos, se coñece o xogo, pero non se coñece quen o fai, porque é moita xente. E temos grandísimas diseñadoras narrativas que ademais aportan non só a parte de deseño narrativo, sino a parte cinematográfica en grandes compañías como é a Migenin, Naughty Dog. Hai mulleres aquí en España que crearon a súa propia compañía. Non son moi coñecidas, pero o seu xogo sí. Sí é certo que hai máis homes, pero tamén é certo que o non ter axudas tampouco puntúa ter máis ou menos mulleres en postos de relevancia. Sin embargo, no caso europeo, que sí hai axudas, pero é a nivel, o sea, a nivel europeo, eu son evaluadora europea, hai un punto que é o número de mulleres e a participación das mesmas no deseño do xogo. E eso puntúa hacia arriba. Pero non é tanto que sexan directoras ou que sexan xefas de equipo. Cantas hai que fan, en que parte entran, non entran, etc. Eso puntúa. Eso sí podería ser. Entón, aí sí que estou de acordo con Alba, pero tamén estou de acordo con Alicia en que se non existise esa obrigatoriedade de equiparar homes e mulleres,
non existirían moitas das oportunidades. No caso do videoxogo é distinto, porque é unha industria que, sendo unha industria creativa, nunca tuvo axuda para nada. Entón é completamente distinto. Non hai paridade, evidentemente, pero sí hai mulleres, sobre todo que se fixan é a capacidade das mulleres para poder se ve a parte profesional, non tanto a parte de si eres home ou muller. Si existe sesgo de xénero, pero porque é unha industria na que é máis doado que entre un hombre que unha muller. Non Claro. sei se me explico, pero a dinámica é distinta, pero sí é certo que se non existise esa obrigatoriedade de que haxa mulleres no equipo, moita xente non traballaría no audiovisual. Sí, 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 bueno, creo que un pouco efectivamente o que comentaba Alba, non? Que igual se poderían inspirar un pouco nesa normativa europea da que falas en canto a videoxogos, no sentido de eso, non centrarnos só nas direccións de equipos, senón tamén estudar o demais, porque efectivamente, joder, que de repente a Alba estean chamando para presentarse a subvenciones, para efectivamente chegar a un mínimo de mulleres e despois non a chamen como auxiliar, hostia, ¿no? Claro, es un poco extraño, ¿no? Es como un poco Claro. hipócrita. Efectivamente, sí, sí. En plan, te valgo como jefa, pero no como auxiliar. ¿Por qué? Que está pasando en máis ámbitos dentro da industria audiovisual española, que Ujú, contan con mulleres as que lle piden cartas para ser xefas de equipo, ter determinadas, ser referentes dentro do equipo da producción, que despois non a chaman ujú. os colegas. Sí, Eso sí. sei, non Sí, estou sí, na industria, pero eso sí que o sei. sí, Só no sí. caso dos videoxogos non pasa, porque a dinámica é completamente diferente. Claro. Eso non significa que non haxa crunch, que non haxa moitísimas cousas moi malas, pero é diferente. Ujú, ujú. Si tamén se dá esta cousa de que a mellor te chaman e estás firmando dun xeito para que lle den a axuda e ao mellor ti non fixeches ese traballo. O sea, Uf, claro, eso é outro melón, eso ¿no? é No un melón sentido de... que, bueno, eu xa pasei por un par de situacións así, unha delas foi directamente que me dixeron que me chamaban polo tema das axudas. O sea, que Polo menos foron francos. sí, francos, pero claro, a nivel, digamos que a nivel laboral, non? Que cando ti estás chamando a alguén se supón que estás contando para a túa obra con unha persoa, non? Que queres que participe por as súas características. Entón, claro, sempre bueno, pues se agradece, non? A sinceridade, pero tamén directamente te están utilizando, non? Entón, tamén hai que pensar que a outra persoa se pode sentir pois eso, basicamente, pois te queremos para que nos den Ujú. non? Sí, ou queremos o teu nome, non? Porque, bueno, eso Claro, que contabas, que a claro. veces nin sequera é despois... Eu tamén teño escoitado historias, non? De eso de, bueno, tú firmas, pero deja que xa o fan outros. Bueno, non sei, Lourdes, se queres Sí, engadir. no meu caso na montaxe é algo que, bueno, ahora a estas alturas da película xa o ves vir, non? Cando Claro. fan algunha oferta na que ti sabes que realmente van a contar contigo dunha maneira moi, que despois ao final vai a ser de outra, de que, bueno, vai a facer este ou outro ou aquel que eran o que les tiñan pensado, tal. Entón, Ujú, bueno, claro, ahora nestes momentos igual xa podo permitirme dicir que non a este tipo de ofertas e tal, pero entendo que hai momentos, e a mí me pasou no pasado, no que, bueno, tío, que queres traballar e que igual aceptas dicindo, bueno, pode ser que eles pensen en utilizar o meu nome, pero ao final vai a montar fulanito ou que sexa, pero eu vou aproveitar esta oportunidade que me dan para demostrar que o fago moi ben e que claro. vai a ser fantástico, saberás como non van a necesitar a ninguén, pero
o certo é que as cartas están trucadas neste rollo, porque a ti non te van a dar nin o tempo para facelo, nin as posibilidades para facelo. Entón, aínda que ti poñas todo da túa parte e o fagas o mellor posible, non o vas a conseguir, porque non o vas a ter, sabes, porque non che van a facilitar, porque non vas a poder igual traballar co director, porque non vas a poder facer o traballo como ten que facerse. Entón, claro, é moi complicado, é moi esta perversión que se fan das axudas, que son unhas axudas estupendas e maravillosas, que fixeron que agora haxa directoras de fotografía, guionistas que están reventando o mercado, que copan todos os premios, que non terían ninguna oportunidade ou terían muitísimas menos oportunidades ou terían que demostrar un 200% o boas que son para poder igual chegar a esos traballos e facer esas cousas. Deste xeito, pues, puderon demostrar que son, polo menos, tan mediocres como calquer tío igual moitísimo mellores, non? Entón, claro, a min doeme ese rollo de que todo isto se utilice tamén como para eso, para pervertir, non, o xogo, e que despois, claro, xente que di, no, es que claro, es que poñen as tías porque teñen que cumprir a cuota e non sei que, non sei, non, cando non é así, a nada que analices un pouco, a nada que rasques un pouco, ves que evidentemente o temos moito máis complicado e que necesitamos destas cousas para poder chegar igual dentro de 25 anos a estar nun nivel de oportunidade similar. Sí, bueno, parecíame moi interesante eso que decías de que moitas veces tamén xa non é ter máis traballo ou menos, é a exixencia, non? De non se nos permite ser mediocres, e aos homes sí, Sí, non? E está tamén, cheo de mediocres. claro, pero quen se vai atrever a reivindicar a súa propia mediocridade? Porque, pues, Claro, eu bueno, pero ti non me queres atrevo, traballar, hai que traballar, efectivamente, queres pero traballar e que habea traballos que fagas mellores e peores, bueno, como todo o mundo, non? É así, Ese calquera, non só nos no visual, sino, non sei, calquera, non? ujú. Que decías, Beatriz? Perdón? decía, se protexen entre eles, nos deberíamos facer o mesmo. Eu, como docente, o vexo nas clases. Hai mulleres boísimas, pero hai mulleres que non son tan boas, evidentemente, traballando, e hai homes boísimos e homes que non son tan boas. Pero eles tenden a protexerse moito máis que nós, e non pode ser. Ujú. Que non pode ser. Se iso pasa na clase, en un grado, en comunicación audiovisual, non pode pasar na industria. Ujú. Bueno, Porque pareceme moi ten que ser interesante tan eso de... Que excelente. eu creo claro, que o problema sempre o sea, se leva ás axudas ou tal, pero como o problema non son as axudas, para nada. O sea, o problema é o uso que dan os homes das axudas, ou o uso que dá certa xente das axudas que a nós nos Claro. están intentando axudar, sabes? claro. E sempre é como se lle busca tres pés ao gato de a forma de xustificar que estas axudas non son boas ou en que fallan estas axudas ou en que non sei que, cando o problema é estructural e un problema social. Claro. As axudas son axudas Claro, para claro. nós. Claro, Moi boa. e sí que é certo que sempre se dirixe cara aí a mirada. Hai unha que eu escoito sempre estes chascarrillos de el puntito del ICA e de non sei que, entón chega un momento que digo, bueno, chico, yo que sé, un crecimiento de un 1 por 4%, o sea, a que tenéis miedo? A que haya 10 máis? É Claro. que non sei, non sei, creo Sí, eu, claro, o sea, claro, esa é a miña total. opinión. Sí, sí, absolutamente. O sea, o problema é que eu, por eso dicía, sabes, que me atopo con xente que intenta cambiar os seus equipos, en plan, e que o mellor pois falan comigo e me dicen, joder, falaronme de que hai unha tipa que fai cousas de son e queremos darlle unha volta a isto, sabes? Entón, aí ves efectivamente que hai xente que ten sentido común e que, claro, tampouco. A ver, é o que dis ti, en plan, as axudas están aí, pero ao final é como calquera lei, sabes? En plan, se crean leyes a veces basadas en sentido común, pero sempre hai alguén que se la carga e hai que Sí. inventársela para que la gente non haga el tonto. Entón, claro, aí, claro, basicamente, o sea, non habería que prohibir cousas se a xente non fixera mal uso delas. Entón, Claro. aí é cando o que decía Lourdes, agora con experiencia xa vexo vir a xente, non? En plan, claro,
yo aquí pensando que todo o mundo é buenísimo. Entón, claro, agora empezas a ver que hai xente que incluso, como lle pasou a Elba, que xa es como, gracias por la sinceridad, pero no necesitaba saber esto tampoco, ¿no? En plan, me gustaría que te gustaran mis composiciones. Sí, sí. Estaría Bueno, tamén genial. é verdad que estamos aquí como comentando a parte menos positiva, non? Nese sentido, Claro, esa claro. pode ser unha herramienta moi guai e que eso, pues, ao final é algo que nos axuda a visibilizarnos e a poder ter a oportunidade, non, de demostrar no noso traballo e que, bueno, en un baremo a miña experiencia sempre é máis positiva que negativa, porque ao final moita xente si se interesa genuinamente, non, polo teu traballo e que conte contigo para o seu equipo e nese sentido pois, se crean esa dinámica, non, e tamén ese boca a boca que ao final tamén pois eso, me suena o que decías ti, Alba, mira, hai unha chica, non sei que, bueno, pois de boca a boca, ou mellor ou peor medida, xa falaron de ti, xa te poden contactar, bueno, pois é unha ferramenta máis, que ao final Sí, total. é como todo, podes facer o truquillo ou non. Sí, bueno, creo que está ben como conclusión de esto das axudas, por exemplo, non? Que está ben e que as necesitamos, pero que igual non é suficiente, non? Mm. Non basta simplemente con decir, bueno, eso, 50% de xefas de equipo e ala. Pero bueno, sí que quedábame tamén con esto de que decía Selva de tamén pensalo en positivo e tamén quedeime un pouco co que dixo Beatriz de esto que observaba ela de que os homes se protexen e non o ve tanto nas mulleres. Non sei, sí que quería intentar pensar como un pouco en positivo, pero non sei, Beatriz, por exemplo, a que te referías tú exactamente con protexerse, non? Porque que é o que están facendo eles que non estamos facendo nós? Protexen os mediocres. Vale. Sí, entendo, sí, sí. Sí, sí, Non, bueno. mesmas francas. E somos, o mellor, un pouco, polo que vou decir, máis profesionais. E se algo non funciona, quizá porque nos educan para eso. É porque nos obligan a ser así. Pero Ujú, si alguén, da igual que se home ou muller, non fai ben as cousas, non ujú, quere traballar con él, ou ela, neste caso. A eles non. Bueno, que estou pensando nestes momentos nun grupo con co que estuve esta mañana en clase, que vamos, tiene que sair, porque los mataba directamente. Entonces, ese é o problema, e ves eso reflexado absolutamente en todo. Non ujú. só neste ámbito, en todos os ámbitos sociais e productivos. Claro, Entón, Ujú, eh, eu non, o que digo non que é que nosotros protexamos por encima de todo, pero sí que nun momento determinado, si hai que defender e hai que apostar, apostemos por nós, ujú. porque si ves un mínimo, ves que un mínimo nas persoas, estas poden aprender. E hai moitos homes que non van a aprender nunca, e aí están. claro, creo que nós tamén temos que ter en conta Ujú. digamos, máis que non sei se a palabra é protexer ou valorar, non? O sea, valorarnos a nós como mulleres, pero tamén ao mellor o que non están facendo os homes, que valoralos a eles tamén, o sea, ao final todos estamos traballando xuntos, non? E se nos queremos que nos valoren eh, máis alá de que se somos mulleres ou deixamos de ser e que se valore o noso traballo, pois nos cando temos un proxecto tamén contamos con pois, eu mismamente teño homes ao meu alrededor que traballan moi ben, son moi bons compañeiros e son con eles cos que quero contar e tamén eso é un exemplo, non? Entón, de alguna maneira, facer de esas persoas tamén aliados, non?
contar obviamente con nós. Sí, Beatriz, sí. Eu cando decía proteger, sí decía proteger, valorar tamén, pero proteger. Sí, É decir, vamos a ver, se alguén non é capaz de facer unha cousa, ti, porque sexa o teu colega, sí, non sí. llo cubras. Ujú. Ujú. A eso é ao que me refiro. Se é nulo, que faga outra cousa. Non fagas o teu traballo. Eso moitas veces pasa. Pero se fose unha muller a que non facía ben o traballo, vamos, íbamos a escoitar berrar Mm. en turco. Entón, eso sí que pasa moito, absolutamente en todos os ámbitos profesionais. Claro, hai que Porque eu protexer. traballei noutro tipo de industria. Ujú. Entón, ao final, é un tema tamén de aprendizaxe, é un tema social, é un tema de seguir loitando, é un tema de valorarnos, Ujú. Ujú. e tamén de protexernos. Entón, Se protexer o dá noso valor. mal, Pois sí, sí, sí. penso eu, porque son bella. No, pero bueno, que eu creo que isto está é moi bonito e é certo, non? Que tamén eu non sei quen decía, había unha entrevista moi viral, creo que era de Orson Welles ou algo así, que lle preguntaban como facía os equipos e el decía que el chamaba aos seus amigos, que lle daba igual se o facían mellor ou peor. Estabas dicindo eso, Beatriz, e decía, bueno, pois o mismamente Orson Welles eh, chamaba aos seus amigos en la que foran mediocres. No, entón, bueno. Chamamos a aquela xente que coñecemos e se son amigos mellor. Pero eu sempre cando traballei e tuve unha empresa que, como lle decía a José pola mañán aos meus alumnos, ojito, porque lles fago evaluacións e tal, ojito que eu sei quen traballa e quen non, e non me la vais a colar. Eu buscaba a aqueles que podían ser mellor para facer o seu traballo. E sempre lle digo aos meus alumnos, mira, eu non son colega, sou profe, podo ser amable, pero aquí venimos a traballar. E despois, si cadra, o mellor podemos tomar algo. Pero o que importa é ser o mellor, tes que buscar o mellor. Non te ten que caer ben. Ten que saber facer o seu traballo e ser educado. Ujú. Non máis. E se é amigo, ademais cumpre esos requisitos, estupendo. Sí, bueno, Un pouco pareceme. a miña filosofía. Ujú, sí, sí. Bueno, iba a decir que creo que isto que foi moi interesante este tema porque falamos un pouco de tanto de que se pode facer externamente, non? Que deben facer as institucións, etcétera, como que podemos facer nós mesmas, non? Para, para mudar as cousas. Bueno, sen tanta responsabilidade, non? Porque encima tamén moitas veces somos vítimas e me parece que se nos responsabiliza tamén de ter que solucionar ese problema que nos non inventamos. Em, pero bueno, nada, tamén quería, bueno, ademais de falar obviamente das problemáticas e dos problemas que nos encontramos, falar tamén un pouco en positivo e tamén que falemos nós entre nós de un pouco de como traballamos, non? Que non todo sexa os problemas de ser muller no audiovisual, senón tamén as nosas formas de traballar. Entón sí que me gustaría, como xa para ir terminando, que falemos de se nos podedes contar un pouco eso, como é a vosa forma de traballar, como afrontades os vosos novos proxectos, construídos os vosos equipos, se é que tedes equipos, porque hai tamén moito traballo solitario nesto, non? Non sei se algunha quere empezar un pouco. Beatriz, contanos ti se queres. Que son a única que fala. A que debería estar claro. No. Que debería estar claro. Como foi de cada nova proxecto? Con medo. Ujú. Con horror a páxina en blanco que decía Lourdes. É horrible. Pero despois penso,
Vamos a documentarnos. Volvo outra vez a miña parte de profesora. Documéntate. Non vaya a ser que crees algo que xa está feito. Busca información, referentes. O me podes preguntar ya a IA, pero mellor non, E despois, se queres, te conto unha anécdota que casi choro outro día. Pero bueno, documéntate. Lee moito, vete centrándote. Vete pensando a quen vas a dirixir o teu proxecto. Vete pensando como vas a querer que ese proxecto se disfrute. Eu falo dende a miña óptica, vale? Que queres que experimente o usuario? Que te gustaría que sentise? Como vai a ser o teu protagonista? Como vai a ser o seu camiño? E despois busco a xente que sabe máis que a min en cada unha das cousas que eu preciso. Mm. Que guai. No Que meu caso, bonito. é un traballo tamén moi solitario, Mm. pero procuro buscar a comunicación co resto dos departamentos, porque ao final todo axuda, non? Desde a xente de guión, o director, a xente de produción, todos teñen o seu punto de vista, entón é importante canto antes entrar no proceso para min para ir entrando nesa historia e ir crecendo un pouco en paralelo, aínda que non me toque traballar en sí, si telo na cabeza e sobre todo que falta moito é a comunicación entre departamentos, que para min é esencial que todo se retroalimente e moitas veces estamos estancados en los de rodaje en rodaje, los de postproducción en postproducción, e para min é importante estar si se pode, desde un inicio, e incluso ir a rodaje, empaparse de eso en vivo e falar coa xente e non sei, para min todo eso é inspirador e necesario. Sí, eu estou moi de acordo neso, que hai moi pouca ou mala comunicación entre equipos. Sei que eu antes estábamos buscando en Google, en plan, para informar e tal, e dime conta de que nun proxecto no que traballei eu, traballou Alba e traballou Lourdes, e eu non o sabía. Que xa non é que non chegáramos a falar, é que nin sequera sabía que compartía, non, porque, bueno, tamén, concretamente o guión, como é o primeiro que se fai, despois como que te olvidas, pero realmente creo que non debería ser así, e creo que sí que é unha tarefa pendente, non, do mundo audiovisual, esa comunicación. Sí. Bueno, non sei se alguén máis quere comentar. Eu vou a contar unha anécdota que me contaron fai moitos anos, unha produtora belga que levou a súa película aos Oscar. Ela o que facía a primeira semana, o primeiro fin de semana antes de comenzar a rodaxe e a producción, collía a todo o equipo, e todo, preproducción, producción, postproducción, comercialización, los encerraba en un hotel para que se conociesen. Y decía, así ya sé por dónde me van a salir. Pagado, espero. Reservaban una parte del orzamento para eso. Está guai. Claro, Y non bueno, sempre se muchas pode. personas que eu coñezo eso. Bueno, eu he de decir que a min ter moito contacto cos demais cos de rodaxe non me ven nada ben. O sea, eu non quero saber das súas películas, do que llegue, ai, este plano que nos costó, ai, aquí estuvimos toda a noche, todo eso non o quero saber. Porque claro, senón despois eu que sou unha persona que ten sentimentos, cando teño que cortar algo, bueno, pues se sé que le costou mucho, pues a mí me cuesta tamén. E claro, eu non estou, a mí non me pagan para iso. Eu estou ali para ser esa persona que di isto non vale para nada e hai que cortar e hai que darlle un non sei que. Entón, bueno, eu prefiro ter así como manter unha distancia
Se cadra os vexo na festa de fin de rodaxe, que eso, bueno, vale, ben, tal, e pouco máis, non... Bueno, Despois sí está que, claro, ben. hai departamentos cos que tens que ter máis comunicación e creo que temos que ter máis comunicación con guión. Creo que o guión non se ten que quedar no primeiro momento e despois desaparecer, sino que hai que Mm, involucralos ata o último momento porque, bueno, a historia é deles, non? E saben como construíla e nos podemos facer sugerencias sobre como levar as cousas, pero bueno, a opinión do guionista creo que é fundamental. E despois, co departamento de sonido, agora mesmo o sonido o son nas premontaxes que nós temos que enviar ás plataformas ou que sexa, é super importante, entón é algo que temos que traballar muitísimo dende a montaxe, todo o traballo que nos adiantamos despois cando chega a produción de son, eh, creo que é un traballo adiantado e que temos que camiñar na mesma dirección para que despois non haxa sorpresas, malentendidos e cousas que é o mesmo coa música. Nós necesitamos dos compositores tamén no comezo para que nos den as guías para saber cara onde temos que levar e non Claro, despois que non haxa sorpresas ou eso, ou decepcións de eu pensaba que isto iba a ser un Hans Zimmer e resulta que non vai por outro lado, sabes? claro. Entón, claro, todas mm, esas cousas sí que hai que, por suposto, hai que ter unha dinámica de comunicación e que é o mellor para, claro, para construir o mellor produto audiovisual posible, non que é o que queremos todos, tal. Pero concretamente co rodaxe, Como no, conclusión, máis comunicación e menos batallitas. Bueno, Alba, Alicia, non sei se queres E a isto. eu, bueno, a mí sí me encanta a rodaxe, sí, estou moi cómoda aí, por sorte, o disfruto moito. Pero bueno, tamén me gusta moito a pre e é unha das cousas que me parecen máis interesantes e máis bonitas do noso traballo e onde se empeza a xerminar todo e eu o que fago é cando me chega, bueno, cando é posible, cando me chega o guión con tempo, pois ir quedando ca directora ou co director, ir coñecéndonos. Creo que é importante aí forxar unha boa relación, porque ademais tamén é o momento no que eu empezo a traballar como traductora do que o director ten na cabeza, Ujú, e a veces non é tan doado, a veces tens que coñecer un pouco máis a persoa para entender o que se está imaginando e chegar a eses puntos en común. Por exemplo, con María Yáñez coa película de Quiro nos fomos un ano antes de rodar a un festival en Chandrexa de Queixa para coñecer algunhas das protagonistas, fomos nós pola nosa conta así por pasar aquel día xuntas e tamén eso é importante para a peli, porque eu creo que o director ou a directora e o director de fotos teñen que levar ben, sería ujú. o seu sempre. Eh, e logo cos equipos, sí, me fixo moita gracia o que dixo Beatriz, que sexan profesionais educados, eso, que sexan bons profesionais. Sí, tamén teño a sorte, temos todas a sorte de que os profesionais en Galicia son de un nivel altísimo, entón casi podes escoller a quen, pois casi con quen tes máis afinidade ou bueno, sí, intento tamén ter equipos sempre paritarios, polo menos, ou de rapazas, que haxa moitas rapazas no meu equipo tamén, e iso é unha sorte, creo, que a canteira que hai aquí. Mm. Polo menos no, claro, no que falo eu no meu departamento, pero eu creo que é xeralizado, vamos, no audiovisual galego. Mm. E un pouco así. Moi Pois bien. eu, a ver, depende moito do que vai a facer, porque claro, fago tanto son directo como postproducción, o que máis fago e lo que máis feliz me hace del sonido sería facer Foley, que son todos los efectitos en los personajes en las pelis, e eso me parece como das cousas máis divertidas do proceso de son. E aí claro, eu tive en conversación con algúns directores sobre isto porque nunca o pensaran e é que depende do
cunha chorrada, simplemente cos zapatos que eu lle poño a unha personaxe, estou contando cousas distintas desa personaxe. Ujú. Entón aí sí que, claro, hai moitas veces que eu se teño moito tempo, incluso cando fago o foley me leo os guións ou vexo os capítulos con tempo como para meterme na historia e ver quién es el bueno, quién es el malo, quién, quién tiene poder y se le tiene que notar, quién no. Entón todo eso son cousas que, como dicía Lourdes, de que ela remata o guión en montaxe, realmente pois no foley eu podo como darlle atributos ás personaxes que parecían chorradas, ¿no? Entón aí como que non hai moitísima comunicación, hai cosas que yo me monto mi película, porque que eso tamén me encanta. Entón, claro, aí hai veces que pois sale moi ben e outras por falta de tempo e comunicación, pois eu tomo decisións creativas que igual pois non son as axeitadas ou hai que volver a refacer cousas. E iso é simplemente por eso, polos tempos de produción e porque imos a toda leche ou porque pois dende dirección non se comentaron cousas a posproducción de son, entón pois imos tirando co que nos consideramos que son decisións boas e hai veces que se teñen que cambiar. Pero bueno, claro, a nivel equipos, pois eu, sí, o sea, claro, intento que sean paritarios. A única vez que o conseguín éramos dúas persoas de son, así que lo conseguí. Entón, maravilloso. Pero, pero claro, despois na pospo, sí que é certo que cada vez máis voume intentando abrindo o paso. Sí que é certo que en Galicia é máis complicado. Creo que hai algunha muller que se está intentando meter e aprendendo o oficio, con lo cual maravilloso. Claro, pasoume unha vez co documental de crías de Xiana do Teixeiro que me decía hai máis mulleres en Galicia que poidan vir a rodaxe e foi como, creo que todas as mulleres de Galicia que se dedican ao son están traballando dentro da TVG, entón non se dedican a rodaxe realmente, Ujú. pero como era, bueno, algo máis ou menos sinxelo, sí que veo unha rapaza e veo unha rapaza que estaba estudando o ciclo de son, entón pois tamén foi como aproveitar este tipo de experiencias para meter a xente, pois para que, bueno, poidan ir vendo se realmente lles gusta isto, o ambiente e todas estas cousas. Pero bueno, realmente cando fago, pois, por exemplo, son directo, pois sí que me leo o guión con calma e sí que o mismo que di Alicia, realmente levarte ben con todo o equipo é maravilloso, intentar afinidade sempre e a comunicación. O sea, o meu traballo tamén depende das decisións que tome Alicia, por exemplo, como directora de fotografía. E aí, por exemplo, na rodaxe que tivemos o verán pasado, pois sí que tiraba moito incluso de membros do seu equipo, como tamén dos eléctricos, para que me Ujú. axudaran incluso algunhas cousas, ¿no? E utilizar pois estructuras que eles montaban para poder eu pois esconder micros ou calquera cousa, ou se eu teño limitacións polo que sexa, pois tamén comentalas con total liberdade e confianza, que eso tamén pois é algo que se consigue traballando con xente educada e profesional. Entón, aí a xente entende que podes ter limitacións, pois por equipamentos ou polo que sexa e decir, mira, isto se me hace grande, podemos tomar algunha decisión para facilitarme tamén o traballo. Ao final todas loitamos por un resultado, pero claramente o proceso é o que paga a pena. Entón, creo que sí que é certo que eu en traballos en equipos que me vin con maioritariamente mulleres, sentín moitísimo máis esa comprensión e o que falaba Beatriz de protexernos, eu a verdade é que me sentín moi comprendida ás veces que sentín que se me hacían grandes las cosas Ujú. e foi claramente porque había mulleres en equipos e xefos de departamento que entendían que eu pois non tiña tantísima experiencia e que me podían facilitar de algunha maneira as cousas. E creo que eso é algo de agradecer, porque entendo que despois hai a xente que vai a equipos e diga non me quero dedicar a isto, me vou a plantar patatas. Entón, claro, eu loito por non ter ese pensamento e casi todas as experiencias que tiven con equipos diversos foron maravillosas polo que dicides, porque a verdade é que temos profesionais super guais e sempre me sentí moi ben. Entón, claro, eso tamén é un luxo. Non hai moitas mulleres en son, pero me sentí super bien. Pero eso, e a nivel de equipos, claro, a mí me parece super importante intentar buscar a paridade e se dentro desa paridade atopa xente afín, en plan, para min é o máis importante. O sea, estar nun equipo no que a xente se respeta
y que puede acabar la jornada y tienes alguien con quien reírte, llorar, tomarte una caña o simplemente poder no dialogar porque se acabó tu batería social y está aceptado, eso es bien. Claro, sí, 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 total, total. Que chulo. Bueno, non sei se algunha quere engadir algo máis a isto. Se non pareceme unha conclusión moi chula esta de Alba, eh? En xeral da charla quedome con protexernos, valorarnos, falar entre nós, moito. Sí, total. Bueno, pois nada, deixámolo aquí. Moitísimas grazas a todas, de verdade. En nome de AGAC, eu a título persoal, moito agradecemento e moita admiración cara a vos. De verdade, moitísimas gracias. A todos vos. Vémonos. Oh, gracias. Muchas gracias. A vos. Chao, chao. Gracias. Chao. Chao.